xente está expectante, a xente está xa ten gañas de empezar a traballar de cara ás vindeiras eleccións, e donde ademais temos unha meta esencial que nos vamos a desparasitar a Deputación de Ourense. Vamos a coller el Impala, vamos a facer unha deputación transparente, donde, pero transparente de verdade, non como esa que crea comités de ética que despois non aparecen por ningún sitio, senón que nós o que vamos a facer realmente é traerlle aire fresco, abrir as ventanas e empezar a traballar en prol da cidadanía. Vamos a actuar ademais por dous motivos. Un esencial é basicamente social, é dicir, esta cidade e esta provincia non poden seguir na situación de inacción que tanto lle convén ao Partido Popular, porque ao Partido Popular non lle convén unha cidadanía activa, movimentos sociais que traballen, e non lle convén, dende logo, ter unha alternativa real para o tempo político que ven a ver. Vamos a facer por hixiene, é dicir, ten que haber, neste caso, persoas que estén traballando